Saúdos, benvidos. Hoxe séntase neste set de la entrevista de hoy Roberto González, portavoz do SUB, e con él imos a falar desas carencias que ten a Policía Nacional a nivel Galicia e tamén, por suposto, na comisaría de Ourense. Benvido, Roberto. Moitas gracias por invitarme. Como andan as cousas na comisaría de Ourense? As carencias son máis ou menos as mesmas? Sí, digamos que Ourense conta con moi bons profesionais, conta con maior número de funcionarios policiais dos últimos anos, pero que son insuficientes para tallar e para enfrentarse ao día a día. A delincuencia incrementouse moitísimo nos últimos meses, dende que saímos do COVID, da pandemia, pois vemos que os delitos de riñas tumultuarias, delitos de lesións, delitos de acometementos contra os axentes da autoridade, pois foron en incremento e a día de hoxe fan falta máis efectivos para tallar, para ter máis presencia policial na rúa e despois, cando se produce a denuncia na oficina de denuncias, pois para poder investigar os feitos delictivos. Cantos axentes hai en comisaría agora mesmo e cantos debería haber? Sí, agora mesmo hai 224 axentes dun catálogo de 241, hai un déficit de 17, logo tamén, digamos que da Comisaría Provincial de Ourense tamén depende a unidade de documentación de Verín e a do Barco, que se inaugurou recentemente. A do Barco conta con 3 axentes, un oficial e 2 policías, e en Verín hai un axente, faltaría un axente para cubrir o catálogo de postos de traballo. É dicir, son en total 18 policías nacionais menos os que se precisarían para que estuvese coberto o 100% do catálogo de postos de traballo. A deficiencia vai solamente polo tema de número de efectivos ou tamén o equipamento, o material? Sí, todo vai unido da man. Por exemplo, nos vimos reivindicando onde fai tempo a cobertura do grupo da Unidade de Prevención e Reacción, que son os axentes que especificamente se adican a restablecer o orde público cando hai algún tipo de problema. A día de hoxe son só 10 funcionarios, terían que ser 30, e eses policías pois contan cos medios axeitados para enfrentarse a unha riña tumultuaria, a unha manifestación dunhas dimensións considerables, para cubrir a seguridade nun evento deportivo, e a día de hoxe non están cubertos, e os funcionarios que están adscritos ao resto de grupos de atención ao cidadán ou do Grupo Operativo de Resposta non contan cos medios axeitados. Non dispomos tampouco das Taser, que son as pistolas eléctricas, non dispomos de cascos e de dotación individual para todos os funcionarios, e, bueno, nese sentido estamos baixo mínimos e urxe darlle un empuxón aos medios materiais tamén. Isto non é unha reivindicación nova, ven de atrás. Sí, efectivamente. Vimos reivindicando de fai moito tempo tamén que se completen e que se dé un catálogo específico e unha formación axeitada, tamén uns medios con ordenadores de altas capacidades, con memorias máis grandes, bueno, con formación continuada e axeitada para os compañeros que se dedican a investigar os delitos tecnolóxicos, unha delincuencia que se incrementou moitísimo nos últimos anos por o uso de internet e das redes, e nese sentido pois temos que seguir reivindicando porque a día de hoxe detraese de outras funcións os policías que se dedican a investigar os delitos tecnolóxicos, detráense das unidades de investigación violenta, do tráfico de drogas e de outras funcións de seguridade ciudadana. Estánse, ao final, eses medios que se deberían dedicar a outras funcións, pois estánse dedicando aos delitos tecnolóxicos, por exemplo, que é unha das unidades que fai falta reforzar, ou igual cos grupos ou a unidade de atención á familia e á muller, que digamos que tamén os delitos relacionados ca violencia machista pois están en auxe e precisase reforzar esas funcións. Eso non é algo que vexades vos, sino que se nota na rúa. Ese tipo de delitos, o incremento de delitos relacionados coa violencia de xénero desde que vai de ano é un escándalo, e hai que decirlo así, o número de delitos cometidos e os novos usos, as novas costumes relacionadas ca tecnoloxía fainos que aparezan outros riscos na vida diaria, cos que non se contaban ata hai uns anos, non? Non estamos preparados para atender esas cousas nas condicións que se debería. Sí, así é. O que fai falta é máis prevención. Digamos que no tema dos delitos tecnolóxicos, canta máis información haxa, canta máis difusión se lle dé o que está sucedendo nun momento determinado, pois a cidadanía mellor preparada vai estar para enfrentarse, para cando recibe un correo, un SMS cunha URL para que desbloquee unha tarxeta, para que reciba un paquete, pois que sepa ou que teña os coñecementos básicos para saber que non pode aportar ningún tipo de dato a través dese phishing ou desa URL falsa, porque pode sufrir unha
eso, que lle saquen o que lle valeiren a conta corrente ou a tarxeta. Co cal é importantísima a prevención, de feito que na rúa, nos delitos relacionados que a seguridade cidadá, tamén a prevención é fundamental, porque a mellor forma de investigar un delito é facendo que non se produza, e para eso requírese presión sobre os que delinquen habitualmente, pois máis identificacións, maiores, neste caso, maior respaldo tamén xurídico para que se alguén comete e é reincidente nun feito delitivo, pois que sepa que todo o peso da lei vai caer sobre esa persoa. Cansámonos de decir durante a pandemia que íamos a ir millores persoas, e o certo é que unha vez que remata o confinamento e se empeza a abrir a man, empezan a producirse altercados na rúa polas noites, cando antes Ourense non era unha cidade conflictiva a hora de sair de noite. Agora si o é. Agora a xente sae e xa sae con certo medo a non pasar por determinadas zonas por si acaso. A ver, hai unha cousa que é a inseguridade subxectiva. Se ti tes coñecemento, sabes que houve certos comportamentos agresivos en certas zonas e a certas horas, pois ao final, efectivamente, aunque non sea moi habitual que pase eso, porque, gracias a Deus, en Ourense estamos nunha cidade segura, o que pasa é que a delincuencia aumentou e ese tipo de delitos aumentaron. Entón, pois, nós, desde a Policía Nacional, hai que pôr os medios e os recursos necesarios para minimizar o risco, pero como ben apuntabas, dende a saída do COVID sí que notamos que a xente ten menos paciencia, está máis nerviosa, está máis irascible, acomete máis contra os axentes da autoridade cando temos que facer algún tipo de intervención. Eso estámoslo percibindo. Nunha intervención onde antes, a mellor unha patrulla e dous funcionarios podían restablecer, podían solucionar o requerimento con presencia, agora necesítase a mellor instruir diligencias ou pedir reforzos de outras unidades. Por iso é importantísimo fortalecer os servicios de 24 horas que prestan servicio as 24 horas do día en Ourense. Estes datos dos que estamos falando agora mesmo podense extrapolar ao resto de Galicia? A situación é similar? Sí, a situación é similar no resto de Galicia. Fai falta cubrir, e eso foi o que reivindicamos recentemente, tanto o delegado do Goberno como o xefe superior de Policía de Galicia, que se cubran o 100% das vacantes que existen. No caso de Ourense, estas 18 vacantes, pois todas as que sexan de concurso general, que se vai convocar nas próximas semanas, que se cubran. Entón, unha vez que se cubran esas vacantes, xa teríamos unha situación un pouco de melloría. E ademais o que pedimos é que se incrementen os postos do catálogo, é dicir, nun 10% como mínimo en Ourense. Que pedimos ademais? Pois que a chegada do AVE a Ourense trouxo consigo moitos máis visitantes e non moitos máis turistas, e non todos veñen a facer ocio a Ourense. Hai persoas que aproveitan esta situación para traficar ou para facer unha delincuencia itinerante, roubos con violencia, roubos con forza, e para eso necesitamos que se cree en Ourense, dependente da Comisaría Provincial de Ourense ou da propia xefatura, unha sección de brigada móvil no transporte, que serían os funcionarios que van dentro dos vagóns do tren e controlan o que é o acceso e a saída de persoas constantemente. O seu traballo é facer unha vixiancia máis extensiva sobre as persoas que chegan ou saen en AVE dende Ourense. Esa unidade está xa operativa noutras cidades, sabe? Sí, está operativa en moitas cidades de España. Aquí, por un exemplo, en Galicia, está operativa na Xefatura Superior de Policía de Galicia. Fai non moitas semanas contaba con 24 efectivos e a día de hoxe conta con 12. Nos consideramos que en Ourense debería haber outros 12 efectivos que se dedicasen a facer a vixianza, a ir a facer os viaxes e a dende dentro ver o que sucede cos viaxeiros. Creo que sería un plus de seguridade para Ourense. Hai un incremento de denuncias nese sentido do que sucede co tema do AVE, sí? Non está todavía constatado porque isto é recente, pero sí que percibimos, recentemente había algunha nova de que nese transbordo que se había detectado tráfico de drogas ou persoas que utilizaban esa rapidez de poder situarse ou plantarse na capital de España en tan pouco tempo para poder traficar, para poder levar o seu alixo oculto dentro das súas pertenencias. Entón, efectivamente, canto máis posibilidades haxa, canto máis
máis formas de comunicarse e mellores sexan, a delincuencia aumenta. E sobre todo as bandas itinerantes que a veces pois en certas franxas sobre todo no verán ou en épocas onde non hai tanta estabilidade nos domicilios, pois perpetran roubos en domicilios, roubos con forza en interior do domicilio, pois é a forma de poder sair e fuxir o antes posible pois é a través do AVE. Cada quanto se revisa o catálogo de efectivos que son necesarios? Pois debería ser revisar con máis asiduidade, debería ser un documento máis flexible que pudese dar cabida á realidade social e delincuencial do momento, pero a última actualización que se fixo foi no ano 2007, pasaron 15 anos e a realidade non ten nada que ver coa de... nin a realidade delincuencial, nin social, nin tampouco a nosa xornada laboral. É dicir, os policías, pois, antes tiñamos unhas cadencias de turnos, agora temos outras, e o catálogo non está adaptado para nada a esas exixencias. Entón, pensamos que urxe unha modificación, e para eso, pois, os sindicatos temos moito que aportar dende un pouco desde as comisarías locais, provinciais, xefaturas, etc. Roberto, un placer. Moitísimas grazas por acercarte ate aquí. Moitas gracias a vos. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí.